Esta mañá celebrábase no Concello unha xuntanza para tentar de buscar algún tipo de solución de cara á celebración das feiras precisamente no arranxo da Plaza da Feira e tamén do mercado de abastos. En principio, queda todo a expensas de algún tipo aínda de modificación. En breve teremos máis datos. O concelleiro de Mercados e Feiras da Estrada, Germán González, anunciaba a saída da xuntanza mantida no Concello que a solución consensuada polo Concello para a celebración das feiras, mentres duran as obras incluídas no Fondo Estatal de Investimento Local e que afectarán a varios espazos do núcleo urbano e que, aínda sin estar pechada, agárdanse aínda algúns flecos por solventar, pasa polo mantemento dos postos do mercadiño do mércores na Praza da Feira, compatibilizando a realización de obras e a celebración do mercado. En canto aos postos do mercado o sábado na Praza Martínez Anido, durante as obras, os postos pasarán a ser instalados nas rúas García Barros e Padrón, según tamén informou o concelleiro estradense. As obras nestes dous entornos terán o seu inicio inmediatamente despois das festas do San Paio e está previsto que rematen en aproximadamente 2 meses.